O director xeral de Inclusión Social visitou esta mañá a sede de Amicos para participar no acto de entrega de certificados aos participantes nos distintos itinerarios de orientación laboral da entidade. Durante máis dun ano estuveron mantendo unha liña de traballo, se incorporaron, participaron en distintas formacións, participaron nos itinerarios, o cal supón para elas un esforzo importante. E, sobre todo, transformarse, mellorarse, e, como dicimos aquí, dar a súa mellor versión para adquirir habilidades de cara a ter un posto de traballo. Que moitas veces isto parece fácil, pero é difícil. E, sobre todo, facelos sin apoios, pois en moitos casos é moi complicado. Ao longo do pasado ano, o equipo de orientación de Amicos facilitou a formación dunhas 150 persoas a través de diversos programas cun índice de inserción laboral moi elevado que rolda o 30%. Dende a Consellería de Política Social agradeceron o labor que desenvolve a entidade brindando os apoios necesarios para que as persoas con discapacidade poidan acceder ao mercado laboral. Poñer en valor pois, esta actuación, ¿no? de inclusión sociolaboral e do apoio ao empleo pois, que fixestes no ano pasado, no ano 24-25. Según os datos que teño facilitados, pois atendistes a 150 persoas con un 30% de persoas que accederon ao empleo, que creo que é un bo dato, non? Creo que 50 persoas que xa accederan ao mercado laboral, que no mercado laboral é moito máis complicado, como dicía Xoán, para as persoas que temos algún tipo de discapacidade. Creo que é necesario pois poñer programas, non, que favorezcan pois ese acompañamiento, non, que fagan, non, ese traballo, non, a través de todos os profesionales para preparar, non, e para capacitar pois, que as persoas podamos acceder ao mercado de traballo. O director xeral ratificou o compromiso do seu departamento para seguir a financiar esta e outras propostas formativas que favorezan a inclusión plena das persoas con discapacidade en todos os eidos da sociedade.